A razón de ser deste traballo de Augas Santas é a confluencia de dous proxectos, un que nun momento fixo como arqueóloga profesional Rebeca con un encargo de administración do estudio dun edificio singular do que falaremos despois, que está na parroquia de Augas Santas, no municipio de Allariz, e despois outro proxecto que dirixín eu na universidade e que veu dunha sorte, dunha especie de revelación que foi a lectura de un panfletiño eclesiástico do obispo do comenzos do século XVIII que tuvo a honra de morrer en Santiago o día do apóstolo cando facía a ofrenda de Santiago, precisamente. Este obispo chamase Juan Muñoz de la Cueva e fai dous dos seus libros a historia de Santa Mariña. E o curioso é como a xeografía da Santa, como os milagres da Santa, digamos, construen unha especie de inventario patrimonial da Idade do Ferro do lugar, da parroquia. Entón, digamos, ese foi o motivo da miña curiosidade. Pasa, por favor, Rebeca. Esta é máis ou menos a parroquia vista dende o oeste. A parroquia ocupa o último eslabón dos lomas de Santa Mariña. Este é o Monte dos Canteiros e hai tres zoas máis relevantes: o Castro da Armeade, que xa falamos algunha vez na tarde, no que están traballando o equipo da Universidade de Vigo facendo excavacións arqueolóxicas; a parroquia de Augas Santas propiamente dita, que está a media ladeira, e na cima, é unha cima bastante amesetada, que está o petroglifo de Bacariza, que é moi importante. O curioso, por exemplo, é como a historia, tal como nos la conta Juan Muñoz de la Cueva, presenta un malvado romano que fai presa a Santa no Castro de Armeá, é sometida a tortura, xa veremos enseguida, no forno da Santa, a mata en Augas Santas e no petroglifo de Bacariza prodúcese unha epifanía da Santa que é a protagonista dun milagre. Pero se vemos como é o terreo, o que nos conta a historia da xeografía é unha apoteosis. Apoteosis é un termo grego que quere decir ascender cara ao ceo. Ascende polo terreo da parroquia como se vai subindo ao ceo, e de feito no petroglifo da Bacariza produce esa ascensión porque ali é unha epifanía. Descende a Santa e fai o milagro, non? Entón, como este territorio está incrustado totalmente coa historia da Santa, pero non só coa historia da Santa, sino casi moito máis importante, coa historia da xente. Porque resulta que despois de ler a historia do bon do obispo do século XVIII, cando vamos alí, cando estamos coa xente, cando falamos coa xente, vemos como a historia está perfectamente viva. Está viva coas mesmas características, casi coas mesmas palabras que emprega a xente que empregaba no século XVIII Juan Muñoz de la Cueva. Entón, plantéxase a cuestión de como é que se dá esta situación de que un patrimonio a través dunha historia lexendaria está perfectamente vivo a través da comunidade local que mantén viva esta historia, e tratábase un pouco de reconstruir como era todo este proceso histórico que fai que esta comunidade o manteña vivo desta forma tan clara. Unha das características de Augas Santas é digamos, a concentración en un espacio bastante accesible, moi pequeniño relativamente, de unha serie de sitios da Idade do Ferro perfectamente conservados, precisamente polo feito de estar perfectamente integrados na historia da Santa, si ben é certo que con historias e con procesos e con situacións diversas en cada caso, non? Así, bueno, moi rapidamente, Outeiro dos Pendóns, que é o cumio do Castro de Armeá, onde Mariña foi feita prisionera, o Forno da Santa, do que falaremos despois, onde sufriu o martirio, as Pioucas da Santa, que é o lugar onde despois do martirio polo lume no Forno da Santa, San Pedro a revivificou coa axuda da auga, e, por fin, o petroglifo de Bacariza, este sitio que xa digo está no cumio do Monte dos Canteiros. Pasa, por favor. Bueno, o
punto fundamental é a propia aldea de Augasantas coas as tres fontes que xurden cando o malvado verdugo corta a cabeza a Santas, a cabeza pega 3 botes e de cada bote xurde unha fonte. A fonte máis santa é a fonte que está na capela de Santo Tomé, que está na dereita. Outra fonte é a que está detrás do ábside da igrexa, que é ao do medio e que é verdadeiramente o centro nuclear da vida social da aldea, da parroquia, e outra está amortizada prácticamente nunha finca particular. Pasa, por favor. O traballo que fixemos ali interdisciplinar dende o 2007, que comenzou Rebeca, con tarefas diversas e variadas de rexistro arqueolóxico, sondaxes, análisis, falar coa xente, análisis de morteiros, que foi importante na investigación, toma de fotos en momentos astronómicos importantes, isto xa o viremos, toma de rexistro de momentos astronómicos importantes. Bueno, insisto que o que presento aquí é un aspecto, unha dimensión moi limitada do que temos entre manos. Pasa, por favor, Rebeca. Bueno, o Forno da Santa é moi importante na nosa investigación, en parte, insisto, polo primeiro traballo inicial estrictamente arqueolóxico de Rebeca, porque o Forno da Santa xa dende o 48, Xaquín Lorenzo dixera, fora o que tivo a intuición de que era unha antigua sauna da Idade do Ferro reutilizada. Isto, bueno, aquí temos unha sauna a de Briteiros, o modelo da de Briteiros, e como a estructura original en lila exactamente responde a ese patrón. Iso non hai ninguna dúbida. Pero o interesante é que cal é a forma de martirio que, segundo a tradición, ten lugar neste sitio. Pois é o martirio por o lume. Mariña é auga. Cando a auga sométese ao lume, o que fai é vapor. É dicir, a xeografía reflicte dunha maneira estricta o que era a función do edificio original. De acordo? Entón, este feito está realmente na base do proceso que xustifica e explica todo un longuísimo proceso de reutilización e remodelación constante deste edificio en función da memoria do martirio da Santa, que era a xustificación cristiá da función primitiva da Idade do Ferro do edificio. Pasa así, bueno, a segunda fase é a primeira clara cristianización da sauna. Vamos a donde pillamos a mostra, Rebe, por favor. Move o punteiro. Posiblemente como consecuencia dun intento de violación do monumento, un violador levantou unha lousa e puidemos extraer unha mostra de argamasa do interior da parede, das paredes que están en ocre, na parte interior da argamasa que sostiña esa parede. E puidémola datar na mitade do século VI. Isto é moi interesante porque o primeiro testimonio de a solidificación da tradición da Santa como monumento. E, por moitas razóns, podemos pensar que o responsable desta iniciativa cultural, inda que hai un lapso de anos relativamente pequeno, foi Idacio de Chaves. Por que Idacio de Chaves? Primeiro, porque era o personaxe culto da zona, pero Idacio de Chaves porque é o bispo de Chaves, pero é Idacio de Xinzo de Limia. Naceu en Xinzo de Limia. Xinzo de Limia é un sitio de culto da Santa Mariña. Todos o mismo, habería outra historia que contar sobre o nacimento e a xuventude de Mariña, que ten lugar na Lagoa Antela. A Lagoa Antela é o sitio que nestas tradicións pseudoeruditas confundíase con Antioquía. E Mariña reproduce a historia de Margarita de Antioquía, perfectamente establecida dende os volandistas do século XVII polos xesuítas do século XVII. Que quero decir con isto? Que o responsable intelectual da maniobra de enxeñería religiosa que transforma a paisaxe religiosa de Idade do Ferro nunha paisaxe cristiá é un individuo que ten que ter unha cultura, que ten que ter unhas bases, etc. Ese personaxe o conhecemos é Idacio de Chaves. Está aí.
Ben, entón, por iso digo eu que, se non estrictamente, vemos que hai un lapso de datas, pero moi cercano é o responsable deste proceso, desta primeira cristianización, que moi posiblemente a hipótese da Rebeca, que eu penso que está ben asentada, é unha capela onde o forno e o ábside da capela que se prolonga e se realza neste momento. Pasa, por favor, Rebeca. A terceira fase é en plena Idade Media, no románico, o forno levántase un pouquiño, é a parte verde, e faise a bóveda de cañón que cubre as paredes que veíamos antes. Aquí o temos datado tamén por intervencións que temos na periferia do que é o monumento. Pasa. E, por fin, a fase última é, digamos, culminar a cripta, xa dun xeito máis ou menos parecido ao estilo gótico, é o edificio que sale ao exterior. O edificio que sale ao exterior é que queda sin acabar. Non se sabe exactamente por que razóns, Rebeca pensa que pode ser por razóns constructivas, por razones económicas non parece, porque ao mesmo tempo estáse facendo a impresionante iglesia parroquial que está na aldea, na parroquia de Augasantas hoxe en día, é unha época que se fixeron iglesias por todas partes e continuamente, quero dicir que parece que razóns económicas non habería en principio, pero como estamos no medio dunha braña debido á funcionalidade original de sauna do edificio, é un terreo moi pantanoso e posiblemente era moi difícil consolidar unha estructura de unha mínima peso e importancia en altura e quedou por eso sen rematar. E aquí entra outra cousa relativamente simpática, que son as orientacións solares da basílica. En gris temos o que é a estructura de superficie en línea delgada continua o que é a cripta, de acordo? A cripta responde a un modelo de como funcionan as saunas onde un bo porcentaxe das 11 que podemos medir das meridionais, porque hai dous grupos de saunas, as del norte e as do sur, están a mitad delas orientadas cara ás festas de media estación do calendario celta, neste caso o 2 de febreiro, que queda moi cerca do 1 de febreiro, vale? Pero se saímos á superficie, atópanse unha lixeiriña desviación entre o eixo do ábside, aquí á dereita, e o eixo do que se conserva da nave aquí á esquerda. E ese doble eixo fai un arco. Ese arco é o tempo de celebración da ascensión no século XIII, cando ainda estaba en vigor o calendario gregoriano. Que quere dicir isto? Primeiro, é un modo indirecto de datación. Dinos cando se fai ese doble xogo de orientacións que nos sitúa nese horizonte que, por outra parte, por razones estilísticas, de construcción, etc., non plantexaba ningún problema. Pero tamén é interesante porque explica o doble nome do monumento. Chámase Forno da Santa, que corresponde estrictamente falando a cripta, e chámase Basílica da Ascensión, porque son as datas da ascensión as que están marcadas cando o edificio sae o século XIII-XIV á superficie. Non sabemos por que razón, seguramente ten que ver coas disputas, porque, bueno, outra historia, estamos en unha trincheira, estamos nun frente. O frente entre o monasterio de San Salvador e o Cabildo de Ourense. E a liña de frente pasa por Augasantas e están pelexando as dúas institucións para ver de que lado queda. E cada unha das institucións fai as súas propias iniciativas, etc. Penso que este cambio de culto pode ter que ver con algo deste sentido. E, bueno, nas fotos a vegetación impide sacar fotos correctas, outras veces chegamos tarde, etc., pero amosan as situacións de como está orientado de cara ao sol o edificio en distintos momentos, nas súas distintas fases constructivas. Pasa, por favor. Sí, e aquí ven a película, por favor, baixamos a luz, porque dalle xa para que entre, e vou explicando o inicio da película, que xa cargaron, vale, pois... Sí, isto tamén. Bueno, explica ti, Ana. Nos oides ver un vídeo moi curtiño, 5 minutos,
Para aqueles que non coñezades Santa Mariña de Augas Santas, para que vexades os xacementos dos que estivemos falando, as teorías deste equipo sobre o significado e o uso de cada un destes espazos, para que vexades como foron cristianizados e a especial implicación da xente do lugar con todo o seu patrimonio, que para nós é un caso modélico, nada máis. Cando pensamos en santuarios, ou en lugares de culto, normalmente pensamos en sitios feitos con unha arquitectura, uns muros estructurados, un teito. Aquí en Galicia disto non hai. E dende fai unhos anos estamos aprendendo a ver determinados sitios, determinados lugares, como espacios de dedicación sagrada vinculados coa idade do ferro, cos castros. Estos sitios están moi inmersos na natureza, digamos, teñen moi pouca modificación, incluso moitas veces casi ningunha, non? Estamos no Outeiro dos Pendóns. Estamos no centro, no punto máis alto do Castro de Armea. Esta é unha pedra que formaba un bolo vertical bastante importante, de bastante entidade, que nun momento dado, non sabemos cando, caeu ou caer ou non, pero por que pensamos que é probable que fose intencionado? Posiblemente non é tan natural porque está orientado ao solsticio de inverno. Está de tal xeito que o sol sale por estas alineacións, que se ven perfectamente marcadas pola rocha, por onde está hoxe a iglesia de Santa Mariña, pero que na idade do ferro estaría no cumio do Monte dos Canteiros o petrolífero de Bacariza. Aquí no caso de Armea temos, xunto o marcador do solsticio, que é a pedra do Outeiro dos Pendóns, do solsticio de inverno, temos dous marcadores de festas de media estación. Un é o 1º de novembro, que no lugar do Señoriño hai unha pía rectangular cuxa diagonal marca, prolongando a cara ao horizonte, o lugar de nacemento do sol o 1º de novembro. O 1º de novembro é a festa que marca o inicio do ano celta, é a festa que marca o inicio do inverno, porque os celtas contaban o comenzo do ano polo comenzo do inverno, pola estación invernal. E despois, o Forno da Santa, o seu eixo, marca en torno ao principio de febreiro, que é outra data de media estación, neste caso da media estación do inverno. Entón, temos un conxunto de datas invernais do calendario celta marcadas no Castro de Armea. Señor, no me retengáis contra mi voluntad. Yo no quiero ser esposa de nadie. Dejadme marchar con los míos. Ah, sí. ¿Te pones chulita? Entonces, tengo preparado algo para ti. Voy a encerrarte en los hornos para que puedas pensarlo bien. Y no saldrás de allí hasta que aceptes a convertirte en mi concubina. ¡Soldado! ¡Señor! Encierra a esta muchacha en los hornos y asfíxiala si es preciso. No saldrá de allí hasta que acepte convertirse en mi amante. Fixo a encarcelar, fixo a pasar fame, e despois, por último, queimouna, meteuna nun forno que hai ali, e según a leyenda, que despois que saliu por un buratiño que hai ali redondo, que fixeron un buratiño para ali e que saliu. Meteron no forno e a Santa, parece que Dios dicen que mandou San Pedro, e que salí por un sitio. E a Santa saliu un pouco colorada, pero ardeu non ardeu. E claro, despois, como había aquela pía grande ali, non sei se era de xente que viviu aí antiguamente, sei que, non sei. Estaba a auga e meteus ali. Entón, ilo a ver que saliu vitoriosa, pois ordenou que lle cortaran a cabeza. La ejecución será llevada a cabo a una distancia de 2 millas del poblado. Tu cadáver será entregado a la tierra y tu recuerdo se perderá para siempre. Ejecútela. E a cabeza, según tamén a leyenda, deu 3 saltos. E un está nunha fonte que hai aquí un pouquiño máis para arriba do pueblo, a outra na fonte que hai no pueblo, e a outra chamamos o Pozo de Santo Tomé.
A partir daquelo, viñan a traerlle flores, vir a visitar as tumbas, e entonces empezan a ver como luces e fenómenos extraños, hasta que encontran o corpo da santa. E entonces, encima desa zona, desa tumba, é onde edifican unha pequena capela. E despois, desde esa capela, edifican a iglesia que está a día de hoxe. Pois entonces íbase en procesión para ali, entonces o cura desde ali nun altiño bendecía os campos. Te pedimos que esta tierra, fecunda por tu bondad y cultivada por estos hombres, rebose de fruto abundante. Topei aquelas calles de baixo primeiramente, e despois daquela canteime e dixen aquí ten que haber algo máis. E viñen aí, collín a referencia deso, e vin un murgo e vin picada a pedra, traballada. Entonces, seguín escavando. En vez de sentirme cansado, sentíame ben todo orgulloso. O sea que, para mí foi unha alegría moi grande.